Moi ben, moi boas tardes, benvidos á presentación desta, non sei como anunciala, podemos decir nova edición do libro de Ramón Villares, Fuga e retorno de Adrián Solovio, sobre a educación sentimental dun galeguista. Polo nome propio que aparece no título, xa poden vostedes adiviñar que se trata dun libro sobre o personaxe, o protagonista da novela Arredor de sí de Ramón Otero Pedrayo. E non sei se cualificalo, o autor dirá se estou no certo ou non, como ensaio histórico, que tamén é un xénero ou un subxénero dentro do ensaio que o propio Pedrayo cultivou e que se cadra Ramón Villares se pode encontrar a gusto nesa definición de ensaio histórico, xa que non hai moito, hai ano e pico, publicamos en Galaxia outro libro del que se titula Identidade e afectos patrios, que é unha colección de ensaios, como sempre, coa historia como protagonista, porque Ramón Villares, como todos coñecen, non é necesario dicilo, é historiador e especialista en historia contemporánea pero ese libro, que é un libro no que se xuntan varios ensaios dos últimos anos, pois sí que se cadra se pode incluir nese epígrafe de ensaio histórico. En calquera caso, estamos diante dun ensaio porque se realiza neste libro un traballo, unha obra de interpretación de unha obra artística, neste caso a novela de Pedrayo, non? O autor é ben coñecido, foi presidente do Consello da Cultura, reitor da Universidade de Santiago, e como historiador dedicado á historia contemporánea, hai que lembrar, foi o primeiro libro de Villares que lin, creo, de Foros, Frades e Fidalgos, con ese título tan bonito, e logo como divulgador da historia, si é que se pode cualificar así, porque eu creo que vai moito máis alá de divulgador. A primeiro, a edición naquela magnífica iniciativa que foi a Biblioteca Básica da Cultura Galega, do libro aquel que se titulaba sucintamente A Historia, e logo xa un pouco máis adiante na colección de manuais A Historia de Galicia, que é un compendio sobre toda a historia de Galicia desde a prehistoria ata a actualidade. Nas últimas edicións, publicado por Galaxia, incluíu o autor pois incluso apéndices sobre as principais cidades galegas e sobre a migración. O libro traduciuse a varias linguas, entre elas o castelán e o brasileiro, e xa é un clásico dos traballos de historia no noso país e fora, non? Ramón Villares, pois, neste libro reúne ou recolle ou amplía. Intentei localizar na miña biblioteca o discurso, pero non din con el, non sei, é unha lástima, porque ademais tiña moitas notas eu feitas alí, non sei, a ver se o encontro. Recolle o que foi o discurso de entrada del na Real Academia Galega, que foi precisamente o tema deste libro. Supoño que o libro debe de estar bastante máis ampliado que o que é o discurso propiamente dito. Eso foi no ano 2006, no 2007, ou no 2011, no 2011, estou falando de memoria, saíu unha primeira edición de Fuga e Retorno de Adrián Solovio, publicada pola Fundación Otero Pedrayo, en colaboración con Galaxia. Aquela edición tivo unha circulación restrinxida e agora o autor volve a agasallarnos con esta edición, con un novo limiar no que, ademais de outras cousas, repasa. Esta pequena historia, que xa é unha pequena historia do libro sobre a educación sentimental dun intelectual galeguista. Ben, do libro non vou falar eu, van falar as dúas persoas que nos acompañan, María Xosé Porteiro, que é xornalista, tamén se dedicou á política, pero, e quero aquí anuncialo, tamén cultiva o xénero literario da novela e de feito, anuncio aquí, próximamente publicaremos, temos a honra e a satisfacción de publicar en Galaxia unha novela dela que se titula Sándalo. Polo tanto, un anuncio, en cousa dun mes, mes e medio, estará nas librerías esa novela de María Xosé Porteiro. E logo, a carón dela está Xosé Luis Franco Grande, poeta, tamén ensaísta, e sobre todo coñecido por aquel libro magnífico e ademais que ten certa relación co tema que nos ocupa hoxe, que é o tema da novela de formación ou tamén de certa autobiografía, ou non? Ou como a autobiografía entra na novela de formación. Aquel libro de memorias de Xosé Luis Franco Grande, que primeiro se publicou en Xerais e logo no ano 2004 tamén tivemos o orgullo e a sorte de poder reeditalo ampliado na editorial Galaxia. Estou a falar de Os anos escuros, libro de memorias de Xosé Luis, onde se recolle toda a época do franquismo e especialmente a época compostelá da súa xeración, non? Polo tanto, hai aí un punto de conexión entre o libro que presentamos hoxe e o libro de Franco Grande, que é como a memoria e a historia se fan literatura ou que diferencias pode haber entre un libro de memorias e unha autobiografía, incluso xa non entro no asunto da Bildungsroman ou a novela de formación, non? Que é o que trata Villares neste libro. Temos, polo tanto, un memorialista, si se pode chamar así, e unha xornalista que tamén se ocupa da historia, só que da historia no momento máis acuciante, no momento da actualidade, non? Polo tanto, hai aí certa conexión co labor, ca obra e ca profesión do noso autor. Eles dous falarán do libro, eu simplemente quería recoller algunhas cuestións que me parecen interesantes formular aquí, por si logo alguén, o autor ou os convidados, as queren retomar, si non tampouco pasa nada, simplemente son uns apuntamentos sobre a obra de Ramón Villares. Chamareite eu. Eses apuntamentos teñen relación con unha cuestión que eu creo que é fundamental no libro que presentamos hoxe, que é a cuestión interpretativa e, neste caso, a interpretación histórica, disque, dunha novela, é dicir, dunha obra de ficción. E, polo tanto, estamos falando da relación entre literatura, en concreto, entre narrativa e historia. Creo que isto é importante porque no que é a historia da literatura galega, especialmente na contemporánea, hai unha forte relación, un grande influxo, ao meu ver, se cadra, excesivo, da historiografía, do discurso historiográfico, no discurso narrativo, no discurso ficcional. Creo que hai unha necesidade grande por parte dos narradores de encadrar, remitir ou utilizar a historia no sentido historiográfico, non a historia dunha novela,. Para dotala de o que se chama verosemellanza e sobre todo para dotala de certa autoridade ante o lector, non? Hai unha relación, penso que en determinados momentos e incluso agora, moi certamente desigual entre o discurso dos historiadores, que é un discurso baseado nunha concepción científica, especialmente, igual me equivoco aquí, que é unha hipótese miña, especialmente desde o marxismo para diante, materialismo histórico. O marxismo dotou a historia dun carácter científico que eu creo que a historia no XIX non tiña, ou polo menos non tiña dunha maneira tan agudizada. E ese carácter científico da historia dálle unha autoridade que pasa daquela historia que aínda tiña lindeiros coa literatura a un tipo de historia que se achega máis ao cultivo das ciencias. É dicir, hai un predominio do que é o discurso dos feitos, o discurso da documentación sobre o discurso da fantasía. E isto creo que é bastante claro na maioría, non en toda, na maioría ou na maioría dos casos da narrativa galega contemporánea. Polo tanto, un ensaio como este que presentamos hoxe sobre Adrián Solovio, sobre o que é a educación sentimental ou a novela de formación dun personaxe, ten certa trascendencia porque significa introducir nesa relación entre narrativa literaria e narrativa histórica unha ponte, un vencello que creo eu que pode merecer certa, non sei se debate, pero sí algunha aclaración, algunhas luces por parte do autor, non? E dentro desa relación entre narrativa e historia, eu quero destacar algunhas pasaxes, un par de pasaxes nada máis, e despois xa pásolle a quenda aos meus compañeiros de mesa, un par de pasaxes do que é a introdución do libro, que é unha introducción breve, pero especialmente interesante polas hipótesis que se formulan nela, non? Unha delas é o seguinte, di Villares na páxina 12: neste sentido, non hai moita novidade na obra literaria de Otero, dado ser tan frecuente o peso autobiográfico da gran novela europea do século XIX, de Flaubert a Proust, da que el foi tan devoto lector. E logo unhas liñas máis abaixo, no campo literario galego, do modelo Bildungsroman ou novela de formación inspirado por Goethe e cultivado por grandes autores durante máis dun século desde Stendhal, Sorel, ata Mann, Kroeger ou Joyce, Dédalus. Son as, digamos que os paradigmas que cita Ramón Villares sobre a novela de formación e o carácter autobiográfico da gran novela europea. Claro, aquí hai unha cuestión e é a introdución da palabra autobiográfico na análise desta gran novela europea, porque sabemos que Proust escribiu un libriño que se titula Contre Sainte-Beuve, contra Sainte-Beuve. Sainte-Beuve era o crítico literario que marcaba as pautas na época de Proust, no que criticaba a Sainte-Beuve porque utilizaba a vida dos autores para explicar a súa obra. E Proust decía algo así como que non é a vida do autor o que explica a obra, sino que é a obra, a recherche, o que explica a vida do autor. Polo tanto, o carácter autobiográfico ten, e isto é ben sabido, Ten esa ambigüidade grande á hora de aplicalo nun sentido ou no. Tonio Kröger de Thomas Mann, Sorel, Stephen Dedalus. En todo caso, hai un pano de fondo que sí que destaca e moi ben Villares no libro e na introducción, que é o carácter de retorno. Primeiro hai esa fuga do personaxe a Europa e hai ese retorno, o carácter de retorno de Adrián Solovio ao que é a comunidade, o comunal, que no caso de algúns dos autores citados, como Joyce, non se dá, porque Joyce fúgase, escapa, efectivamente, de Irlanda e especialmente do nacionalismo irlandés. Hai pasaxes ben duras do Ulises criticando os nacionalistas irlandeses, e non volve a congraciarse co seu país nunca máis. De feito, morre no estranxeiro. Quería apuntar esta cuestión porque me parece interesante no que é o contexto do ensaio que hoxe presentamos, non? É dicir, que hai un senso inverso aí que se dá en Pedrayo, a viaxe é do individual ao colectivo, e nos autores citados é do colectivo, especialmente en Joyce, do colectivo ao individual, non? Eu creo que aí hai unha na novela de formación, incluso en Goethe e no Werther, hai unha clara transposición do que Kierkegaard denominou os tres estadios, o estadio estético, o estadio ético e o estadio relixioso. O estadio estético sería o do Werther, o estadio ético sería o de Solovio e o estado relixioso non sabemos si sería o de Dédalus ou non quédanos a dúbida, non? Esta é unha cuestión interesante que suscita o ensaio de Villares, que como todo bo ensaio, pois ten unha calidade, ten unha característica importante, e é que cando un o lee, inmediatamente pon o pensamento a funcionar e síntese interpelado. Creo que isto é o no que se distingue un ensaio de algo que non o é, e é que pon en marcha o pensamento de quen lee o libro, non? E iso é unha cualidade moi importante que no caso de Villares está sempre moi presente. Aí están as múltiples citas de distintas fontes, non? Desde Moretti ata Magris, ata, bueno, os de Racinet, teño aquí subliñado, de Barrère, non? É dicir, que hai non solamente utiliza fontes históricas, sino que tamén bota man de outro tipo de información. E outra cousa que quería destacar, e xa remato aquí, non podo ser moito máis breve porque se trata da presentación dun libro de Ramón Villares e a primeira vez que teño a honra de presentalo, polo tanto, quería aproveitar aproveita. Que me disculpen os outros dous convidados. E outra, son moi poucas liñas sobre o Bildungsroman arredor de sí. De acordo con estes presupostos, a conclusión máis firme deste ensaio é que arredor de sí sobarda o modelo de Bildungsroman e pode considerarse unha obra de nacionalización literaria, de creación dunha identidade nacional a través da literatura nos seus diversos rexistros, da poesía ao teatro, de modo análogo a como se tenta facer cos monumentos, panteóns, bandeiras, himnos ou pintura histórica. Aquí destaca Villares unha cuestión fundamental na novela moderna, que é a súa vocación, como diría Peter Sloterdijk, psicagóxica, é dicir, de educación da mente, non de simple educación civil, sino de educación mental. Ese carácter psicagóxico da novela está, en certa maneira, presente no arredor de sí e non sei ata que punto, tal como decía Barrère, Otero Pedrayo é un Déraciné ou non, non o sei. Penso que non moi de Racinet, pero sí, de calquera maneira, sí que hai unha vontade en Pedrayo, que o autor do libro que presentamos hoxe déixao ben claro, de volta ao comunal, de volta a esa nacionalización ou de botar man desa nacionalización literaria para intentar integrar ese suxeito perdido que Kierkegaard situaba no estadio estético, despistado, perdido, enfrontado coa angustia e que non sabe cara onde tomar e cara onde coller, volve a traelo á casa, ao lar, e aí con unhas intencións ben claras. Non sei, aquí fago unha pregunta en voz alta, ata que punto esa intención de Otero Pedrayo pode ser co que aquí Villares denomina ser un profeta do pasado. Un profeta do pasado, é dicir, hai un retorno, hai unha reacción en Otero Pedrayo, ou polo menos na súa obra de creación, na súa faceta máis simbólica de reacción fronte á idade moderna e de recuperación de un pasado ido, non o sei. En calquera caso, unha vez lido este libro, O fuga e retorno de Adrián Solovio, sí que estaremos máis a piques de contestar esta pregunta que creo que non é doado de resolver nin de contestar cando menos dunha maneira certa e categórica. Pero non nos preocupemos porque nin Ramón Villares, nin o ensaio, nin este libro pretende asentar nada categóricamente, senón simplemente, e non é pouco, que é moito, interpretar unha obra literaria nun ensaio histórico. Nada máis, doulle a palabra a María Xosé Porteiro. Non sei falar sin micrófono, disculpade si non teño voz. Farei todo o posible. Si non se me escoita ben, avisádeme. Boas tardes, moitísimas grazas polo convite. É unha honra extraordinaria para min compartir esta mesa, pero non só esta mesa, sino este lugar, este espazo da mellor librería de Galicia, segundo opinión do público no ano pasado, e que eu como veciña do barrio non podo máis que celebrar. A festa dos libros, a festa da palabra, a festa da intelixencia que aquí se dá e que hoxe, insisto, é para min moi especial. Non vou facer referencias personais, de amistades e demais, quen as sabemos, sabémolas, pero sí decir que nesta mesa eu son a máis pobre de todas, porque só son unha observadora do que pasa. Son xornalista, observo, tiro conclusións, podo estudar tamén, podo ter información histórica, mais non son experta. Sin embargo, son boa lectora, eu creo que son boa lectora, e neste caso acudirei a estas dúas facetas de min, a de observadora, para ver o interese que para min ten a esta publicación neste momento, e tamén como lectora, que é o que me aporta esta obra, e isto é o que podo compartir humildemente con todas vos e con todos vos. Como observadora diría que é unha obra que lle podería interesar moitísimo á mocidade. A mocidade ou a públicos non estrictamente mozos, pero sí, digamos, de menos de 40 anos, de menos de 50 anos, que poderían estar lendo este traballo de Ramón Villares ao par que leen os xornais e situacións que se siguen a dar na vida política do noso país, para as que a comprensión do que Otero Pedrayo intenta, ou de feito nos conta aquí, resultan dunha grande axuda. Isto que Otero Pedrayo escribiu, visto e ademais explicado por Ramón Villares, adquire unha comprensión, nos axuda a comprender moito mellor de onde veñen as nosas angueiras, as nosas preocupacións, quen sabe onde podían estar as solucións, pero compartímolas con xeracións moi anteriores, e isto non sempre se discute ou se fala en ambientes. Que non sexan os académicos ou as persoas máis expertas ou, digamos, do mundo máis intelectual. Sempre botamos de menos que a xente máis nova se achegue á lingua, pero para que se achegue á lingua tamén ten que ter interese e coñecemento da historia. Me parece que este libro axuda e ademais quero decir que me encanta, como xornalista que son e todo o que temos de frívolos e frívolas as xornalistas na medida en que traballamos dunha maneira diferente aos investigadores, que está escrito cun afán de ser comprendido. Está pensando, ou polo menos a min parécemo, en quen o vai ler, de tal maneira que axude a súa comprensión. Non sei se aquí o profesor que Ramón Villares tamén está presente, porque nos deixa entrar, comprender e a partir de aí amar aquilo que vamos coñecer mellor despois da súa lectura e despois da súa interpretación. Adrián Solovio, Ramón Otero Pedrayo, mellor dito, neste caso, podería facer o que un psiquiatra chamaría unha terapia, escribir do que lle preocupa, con unha preocupación existencial. O título mesmo da súa obra, Arredor de sí, é toda unha declaración de intencións. Arredor de sí non está falando só do exterior, está falando do interior. En eso nós temos, calquera que lea esta obra a día de hoxe e o traballo que fai Villares arredor dela, poderá ter preocupacións moi semellantes. Como comprendermos o mundo no que estamos a partir do noso autocoñecemento, de ir sabendo quen somos, a que podemos aspirar, cal é a nosa misión ou a nosa función no lugar onde nos toca vivir. Desde ese punto de vista me parece moi interesante tamén traer de novo este traballo aquí. Tamén é unha obra filosófica, o traballo de Ramón Otero Pedrayo nos obriga a entrar en reflexións de tipo filosófico, políticas, absolutamente vixentes hoxe en día. Que faría un rapaz que fose hoxe a Nova York? El iba a Madrid, como podía ir, de feito foi a París, e que está metido na cultura do rap, ou na cultura que nos chega, e que pensa que o mellor o vai atopar alí, e resulta que cando chega alí descubre que a resposta xa a tiña aquí. Pois eso lle pasaba a Otero Pedrayo, ou así o quiso facer ver con esta novela, e esa é a viaxe iniciática que fai Adrián Solovio e a que seguramente seguimos facendo moitas e moitos de nós, e sobre todo terían que facer máis quen nos siguen xeneracionalmente. A min me gustan moito as historias de viaxes. Por lo tanto, recuperar esta historia, que é unha historia de viaxe iniciática, pero tamén de viaxe físico, que percorre lugares e que percorre momentos históricos importantísimos para nós, me parece tamén que é un dos aspectos a salientar e agradecer nesta revisión que fai Ramón Villares do seu discurso de ingreso na Academia. É interesante saber que Ramón Villares, cando pase o tempo, se eu estou aquí para dicilo direino, senón eu penso que o dirá moita xente, ten un papel fundamental á hora de preocuparse por saber que lugar ocupamos no mundo. Que lugar ocupa Galicia no mundo? No mundo físico, no mundo das ideas, no mundo da civilización. E igual que a Ramón Otero Pedrayo e a xeración Nós, lle interesaba saber como conectaba Galicia con Europa, a Ramón Villares lle interesou sempre demostrar como esa conexión cos novos movimentos, coas inquietudes, co pensamento, coas dúbidas, cos axádegos, para Galicia había unha resposta en América. Na América que está na Vía Láctea. Hai unha conexión entre a Galicia territorial, a Galicia peninsular e a Galicia, por exemplo, de América Austral, seguindo a ruta da Vía Láctea. Sabedes que nós aquí miramos o norte, buscamos estrela polar, sabemos que estamos na Vía Láctea, pero cando chegamos a Bos Aires e miramos o ceo, o que vemos é a Vía Láctea, seguimos vendo a mesma Vía Láctea, o camiño das estrelas, pero vemos a Cruz do Sur. Somos un pobo mundial, como di un programa agora da Radio Galega que a mí me gusta moito, di un país mundial. É verdade, se nós seguimos o paralelo 42 do hemisferio norte chegamos a Nova York. Se nós pensamos no paralelo 42 do hemisferio sur chegamos a Comodoro Rivadavia. Non falo da novela de John dos Passos estou a falar de que Vigo, por exemplo, que é onde estamos agora, está no paralelo 42 do hemisferio norte. Esta nosa posición teóricamente extraperiférica, desde o meu punto de vista, é unha posición central do punto de vista xeoestratéxico na historia do mundo e na historia da humanidade, que no fondo é a preocupación filosófica, entendo eu, existencialista ou existencial, mellor dito, de Ramón Otero Pedrayo e de Adrián Solovio, é persoalmente miña, polo cal, desde este meu punto de vista, creo que é un interese engadido o que nos ofrece. Estamos en algún lugar do mundo, pero non nun lugar remoto. Estamos no Fisterre medieval, pero non estamos realmente nun lugar que non conecte cos mares do norte, que non conecte a traveso dos fluxos transatlánticos posíveis, nada menos que con todo o novo mundo. Un novo mundo que si Otero Pedrayo vivise nesta época, seguramente tería analizado como analizou ou como lle interesou a Europa de <clears throat> principios do século XX. Interésame moito tamén como observadora, insisto, que digamos é o rol no que me podo situar, a coincidencia interesante do que son os cambios de século, neste caso que foi o cambio do século XIX ao século XX, e do que está a ser este cambio de século, este tránsito de século do século XX ao século XXI. Parece que os cambios verdadeiramente se producen pasada unha ou dúas décadas e é cando, digamos, empeza a haber un modelo de sociedade diferente. Tamén se pode ver analizando o contexto histórico no que se desenvolve esta novela e as preocupacións que tiña pois a xeración Nós ou aquelas mentes de galegos que desde a súa curiosidade intelectual e a súa preocupación política buscaban cal era ese mundo que tiñan arredor. Me parece tamén moi interesante do punto de vista estilístico o que fai efectivamente Ramón Otero Pedrayo. Ás veces parece que estamos a descubrilo todo agora, neste momento no que hai unha enorme eclosión de literatas e de literatos, no que precisamente a poesía en galego está a ser unha das máis anovadoras, por exemplo, de todas as ibéricas, estáse traducindo moitísimo, ou empeza a traducirse o inglés. Tamén naquel momento, pois, autores como Manuel Antonio na poesía, Vicente Risco, o propio Ramón Otero Pedrayo, experimentaban e entraban en terreos nos que aínda hoxe estamos comezando, pese a ter unha nómina de escritores e de escritoras absolutamente desproporcionada, perdón, señor editor, en relación coa poboación que temos e que ten capacidade de escribir, de editar e tamén de ler. Creo que nós somos algo digno de estudio do punto de vista sociolóxico e do punto de vista literario, porque sinceramente somos un país no que agroman os escritores e as escritoras de debaixo das pedras, e algo haberá aquí, non sei se isto ten algo que ver coa idiosincrasia ou coa historia ou con que. Polo tanto, querido amigo Ramón Villares, me parece que este libro debería de ser un libro de texto, ou debería de haber algunha forma de facelo chegar a xente máis nova. Llo comento tamén a editorial. Non sei se sería un esforzo desmesurado facelo así, pero me parece fundamental que teñamos capacidade para transmitir a xente máis nova o que outros pasaron, como resolveron, o legado que nos deixaron e cara a onde poderíamos ir sin ter que repetir a mesma viaxe, porque xa alguén a fixo antes e chegar a conclusións semellantes ou non, quen sabe, ou non. Felicito a Editorial Galaxia non porque vaia a publicar unha miña novela, que tamén, por min contentísima, moi honrada, xa verá o público se lle parece ben, pero felicito a Galaxia polo esforzo como industria cultural que é por seguir mantendo efectivamente o pan co que se alimenta a industria cultural máis potente do noso país, que é a industria cultural, a industria de edición dos libros. É un esforzo titánico. A ver como podemos facer as demais e os demais para que a demanda de este tipo de producción cultural non decaia e para que sigamos traballando na construcción da nosa identidade desde o amor e non desde o rexeitamento, como ao final é o que Adrián Solovio. foi quen de aprender na súa viaxe de ida e volta. Moitas grazas. Quixera que as miñas primeiras palabras fosen de felicitación para o autor e tamén para a editorial, porque estamos diante dun libro sólido, dun libro ben construído e, sobre todo, dun libro clarificador. Clarificador, digo, e isto é moi importante porque clarificar, axudar a clarificar a personalidade de Otero Pedrayo é algo fundamental, porque sabémoslo moi ben, as personas que o coñecimos, e aquí hai dúas persoas que o coñecimos, o profesor Alonso Montero e máis eu, que o tratamos durante tres cursos día a día, excepto sábados e domingos que iba atrasado, e sabemos que era unha personalidade moi complexa. El cultivou todos os campos da literatura, a poesía, a novela, o ensaio histórico, fixo todo. Iso quere dicir que é unha personalidade complexa. É unha personalidade complexa, como é don Ramón, produce unha obra que tamén é complexa e arredor de sí é unha obra que ten a súa complexidade. Este ensaio, este libro do profesor do profesor Piñares é unha aportación fundamental para explicar, para calibrar ben o que é realmente arredor de sí. Pero a min non me compete entrar aí. A min o que quixera era darlles unha idea, foi do que falamos, do que sería, do que poderíamos chamar o europeísmo de toda esta xeración de nós. Eu acepto totalmente a suxestión que fai o profesor Villares de decir que máis que europeizar, el prefire homologar. E eu creo que iso é o que esta xente intentou fundamentalmente. Homologar ten as súas connotacións. Isto non é unha explicación bizantina, é unha explicación importante porque decir europeizar ten unhas connotacións que eu creo que non ten homologar. Eu acepto totalmente, estou totalmente de acordo con iso, e penso que realmente a idea que presidía todos estes homes foi homologar a cultura galega á cultura europea. Pero temos que ter moi en conta que estamos en 1930. A novela escríbese en 1930 e Galicia en 1930 non tiña nada que ver coa Galicia de 2019. E isto temos que telo sempre moi presente si queremos facer un xuicio acaído, un xuicio xusto, digamos, do que foi esta peripecia de Adrián Salobio, o personaxe da novela de Otero Pedrayo. Galicia, naquel momento, estaba sufrindo unha transformación moi importante. Eu diría que incluso unha transformación con moitas aberta a moitas posibilidades. Había no mundo rural o que chama aquí os profesores Villares unha propietarización masiva da propiedad. Había melloras científicas, había mercantilización e, sobre todo, empezaban a aparecer tamén xa a consolidación de núcleos industriais vencellados ao mar, como é o caso de Vigo. Ao mesmo tempo, había outras experiencias de tipo cultural, por exemplo, importantes, por exemplo, aparecera el pueblo gallego, fundárase a misión biolóxica de Pontevedra, de gran trascendencia práctica agraria, e a máis importante quizá de todas, que era o Seminario de Estudios Galegos. Como di tamén o profesor Villares, en Galicia naquel momento estaban producíndose aires de mudanza. Pero que Galicia atopan estes homes que queren homologar a cultura galega á cultura europea? Pois atópanse cunha Galicia culturalmente na que predomina o mimetismo, donde predomina a sumisión, na que predomina a apatía e na que predomina a pasividade. É dicir, existe Galicia realmente en aquel momento, existe xeográficamente, pero pouco máis. Intelectualmente, culturalmente, realmente é moi difícil. É a labor heroica de homologar, de pretender homologar a cultura galega coa cultura europea era realmente un labor proteico, digo proteico que era unha palabra que utilizaba moito Paco del Riego, para decir que era unha cousa poderosa, unha cousa importante, unha cousa hercúlea. Pois isto é o que fixeron estes homes. E iso é o que de alguna maneira non, expresamente aparece neste periplo, neste andar arredor de sí de Adrián Solovio, que ao fin e ao cabo é un pouco o mito aquel tan coñecido do inglés aquel que se atopa aburrido na súa terra, que ve que Inglaterra é un sitio que non lle ten ningunha importancia, seguramente xa por sabido, que lle aburre a comida, que lle aburren as néboas, que lle aburre a chuvia, e di, vou a dar unha volta polo mundo a ver se encontro un sitio que me guste vivir. E despois de dar moitas voltas polo mundo, un día descobre unha illa alá e dixe, home, isto é unha cousa interesante. Chega alí e ve que é a Inglaterra de onde saliu había moitos anos. Pois isto é un pouco o que lle pasa a Adrián Solovio. Adrián Solovio é un fidalgo, é un home que chega a facer os estudios a Madrid no ano 900, no curso 904-905 do século pasado, 1900, e que ven pensando, pois no, era un home que empeza a tomar contactos, ten intereses, ten moita vocación intelectual, toma intereses con uns e con contactos con un e con outros, non lle satisfai, nin siquera lle satisfai algo co aquel podía ter bastantes concomitancias e bastante parentesco como son os homes da Institución Libre de Enseñanza. É curioso, moi curioso. Don Ramón Otero Pedrayo mantivo unha actitud irónica, con respecto aos homes da Institución Libre de Enseñanza hasta a súa morte casi, porque eu lembro que un día, non sei por qué, saquei a relucir algo disto da Institución Libre de Enseñanza e el díxome, mire usted, además en plan de chunga, os señores da Institución Libre de Enseñanza eran uns señores moi finos que lle decían a usted, ¿qué le parece si nos quedamos de ver a las 13:03? Claro, pois a cousa de don Ramón, que tiña unha ironía moi fina, non falaba nunca mal de nadie, pero era demoledor en este aspecto. Non sei cal podía ser o problema, pero o problema é que a mí pregúntome como é posible un home que ten tanto interés pola paisaxe, que ten tanto interés pola cousa dos pobos, tal, como que tiñan os homes da Institución Libre de Enseñanza e non prenderan molas. Pois non o sei. Eu non o sei. Non son capaz de entender. O caso é que, efectivamente, don Ramón, o San Adrián Solovio, porque isto de ir temos que ir sempre a par un do outro, chega a Madrid e non conecta prácticamente con nada, únicamente conecta coa cultura, conecta e non coa universidade, senón co Ateneo. Alí é donde el se encontra máis a gusto, e creo que hai unha cousa, unha frase del que lapidaria, que explica moi ben o que era aquel ambiente de Madrid ou aquela cousa. <coughs> Aquel Madrid, di, entón, a vila de Madrid, a vida de Madrid era conversas no Ateneo, estrenos, algo do Congreso, libros novos, amizades e un enxuiciar sistemáticamente irónico sobre as cousas. É dicir, é un home, no fondo, pois, que non creía. en moito, pero había algo que sí no que creía, que era a cultura, que era e algo que levaba dentro, pero sin desenvolver, que era a súa unha tradición, digamos, cultural que el traía en que non conocía moi ben. Entón, o que se lle ocurre é pasar ao segundo paso, a súa segunda a primeira estación é madrileña, é unha estación que en principio non parece que teña importancia, pero sí que a ten. El ve que alí non hai algo máis que busca, entón é cando decide irse a facer o viaxe a París, porque non é ningunha broma, o viaxe a París naquel momento supón algo moi importante, porque París era por entón igual equivalente á cultura europea. Era polas súas editoriais, era polas súas revistas, era polos cafés, a vida cultural de París tuvo sempre unha importancia moi grande. Esta cousa, hasta tempos bastante recentes, non? Entón, alí, en Francia, que seguía sendo, di o autor, o profesor Villares, que seguía sendo o faro que guiaba a navegación intelectual incluso da península, de aquí, de España. Ortega, D'Ors, Baroja, Azaña, non se entenden sin o seu vencello que tiñan coa cultura francesa. E Cataluña, pois, e a cultura francesa tiñan unha proximidade grande con Prat de la Riba, Narcís Verdaguer, Cambó, Maragall, D'Ors, etc. Que pasa con este contacto de Solovio con a cultura francesa? Pois pasan moitas cousas importantes, que aquí empeza realmente a transformación de Solovio. A Solovio ve en Francia algo que non encontrou aquí. É curioso, a diversidade que non logra ver en España. Naquel momento as rexións era unha idea que estaba presente na cultura francesa, que cumpría recuperar a forza das rexións para construir un estado máis forte. O sea, ligaban unha cousa coa outra desta maneira. Isto tuvo certas repercusións en España. Ortega mismo escribira La redención de las provincias, pero Otero Pedrayo, o don Solovio, ten outro punto de vista. A diversidade non conduce de forma subordinada á unidade. Isto é realmente xa algo moi importante. Alí sigue os contactos coa cultura francesa, alí atópase con dous autores que son fundamentales, alí entra en contacto, en conocimento que xa tiña de atrás, pero alí desenvolve o seu conocimento con Bergson e con Maurice Barrès. Do primeiro, é dicir, de Bergson, hai moito rastro en Otero Pedrayo en canto á súa formación literaria. E, por tanto, Andrés Ollo, cando falamos dun, eu creo que debemos falar de un e de outro, non? Porque alí, en este autor, en Bergson, atopa a valoración da intuición, do sentimento da musicalidade, iso no plano literario. E ademais, como el rexeita un pouco o materialismo, o positivismo debe deixar paso ao vitalismo e a certas formas de irracionalidade, algo que representaba Bergson e que Otero Pedrayo asimila. Pero realmente a personalidade francesa que ten importancia decisiva concluyente, eu penso en Otero Pedrayo, en Adrián Solovio e Maurice Barrès. Maurice Barrès xa no plano ideolóxico, porque no plano literario sí que Bergson a tuvo, pero no plano ideolóxico unha vez máis coinciden aquí Otero Pedrayo e Adrián Solovio, hai a finalidade ideolóxica con Barrès e o seu estilo concorda bastante co de Otero Pedrayo, a formación clásica, hai elocuencia oratoria, hai sensibilidade musical, sentimento da terra e da paisaxe, un escritor tamén de potencia expresiva, de prosa sensual, casi voluptuosa, que se dirixía máis ao sentido que á razón. Di o profesor Villares, e eu estou citando ao pé da letra. Ademais, había outras afinidades con Barré, que eran todos eles, Vocero, lectores de Chateaubriand, de Stendhal, de Michelet, ademais de Leconte de Lisle, de Taine, etc. Aquí, este contacto de Solovio ou de Otero Pedrayo con Barré chega incluso a influir na linguaxe, a linguaxe barrexiana, non? Incluso empregada por Solovio, como se cita tamén no libro, con invocación de a enerxía, a vontade e sobre todo as metáforas das árbores que expresan o enraizamento do individuo nunha tradición. El ve que Galicia é igual a terra e tradición, e terra e home camiñan antepasados. Cando se fala de tradición de don Ramón hai que andar con cuidado, porque non se pode pensar que era un tradicionalista, nada diso. Don Ramón o que pensaba da tradición é que era continuidade. Iso tamén aparece destacado, moi ben destacado no libro do profesor Villares. A tradición é tal. En isto o que facía era tomar ao pé da letra a frase de Eugenio d'Ors, non? O que non é tradición é plaxio. Descuberto xa estas cousas, estas valores, digamos, a diversidade, a tal, a terra, o enraizamento coa terra e todo isto, prodúcese unha nova etapa do seu andar arredor de sí, que a súa chegada a Berlín. A un Berlín que, como decía o pobre home aquel, Canetti, <coughs> onde todo estaba permitido. A min aquilo lémbrame un pouco a Vicente Risco, non? Cando se asustaba dunha chea de cousas que veía por alí, non? De aqueles que se bañaban, tal, bueno. Como me decía unha vez un amigo meu, que Risco anduvo polo mundo, por Europa adiante, con mentalidade dunha vella beata de Orense, non? Algo diso ten. <coughs> Un pouco exagerado, quizá, non? De novo, aquí prodúcese ten Salubio o contacto coa diversidade cultural como paradigma de modernidade. Madrid, decía el, ensumiu a enerxía das provincias, das vilas casteláns que lle darían pulo, como Toledo, Medina, Salamanca, Segovia, mentras que Berlín endexamais chegou a matar o pulo tradicional dos antigos centros. Esta é a gran cousa que lle chama a atención e que vai producir en el un cambio total que lle vai a chegar á cultura galega, porque Adrián Solovio chega á cultura galega pola cultura europea. <coughs> Aquí é donde empeza a sentirse, el dice tamén o autor, próximo a Leibniz, máis próximo a Leibniz que a Descartes. Interésalle Hoffmann, Rilke e Ibsen, e rompe a súa relación con aquela Frolinda que non entende unha compañeira que, como non entende as súas cavilacións cando se pregunta pola terra e tal, ela di iso son tonterías, e tal, rompe con ela. Sí, outra maneira metafórica de decir, de experimentar o cambio que se está producindo. Don Ramón era un home un escritor que utilizaba, que recurría moito á metáfora. A veces é difícil, aquí eu creo que non, aquí é sencillísimo darse conta de que está dándonos unha visión arredor de sí, é unha metáfora, realmente é unha metáfora do home que se busca a sí mesmo e que termina encontrando que o sentido da súa vida está en servir ao seu país, non? Por que se produce esta chamada na capital alemá? El alí ten, cando chega alí, ten unha vaga idea de Galicia que está simbolizada na presencia do mapa de Fontán. que está na casa dos seus antergos. E pensa, empeza a ver que Galicia ten un forte vencillo coa religión católica. Don Ramón era moi católico, afiánzase na idea de continuidade á morte, e pesa nel o desprecio que o seu irmán Xacobe ten da aldea. Este irmán Xacobe é un urbanista, diríamos hoxe, e ten a pensar en poñerse tal unha cousa de coches, de automóviles e tal, e que non quere saber nada do país. Que se perde naquela terra, era que a imaxen era a que lle preguntaba a compañeira Florinda. Esa, porque ela tiña a imaxen negativa que en todas partes de Galicia, que en todas partes se encontra Salobio, nos seus amigos de Madrid, en todas partes, unha visión negativa, que son, como dice, subalternos do mando. Ve que son moi alonxados da terra, pero, ao fin e ao cabo, son subalternos do mando. Morre entón o Salobio diletante, o Salobio culto, o Salobio madrileño, e entón aí aparece o Salobio intelectual galego. Entón prodúcese a última fase, que é o retorno a Galicia. E volve a Galicia cunha visión nova do país. Ve a aldea con ollos diferentes, os seus valores e os seus valores. E ve Galicia non só a Galicia do mapa de Fontán, senón que a ve como un conxunto e ve que Compostela é o símbolo unificador da personalidade cultural e espiritual que é Galicia. Unha vez máis, Galicia igual a terra e tradición. Terra e home camiñan acompasados. A Galicia que descubre Adrián Salobio é unha cultura diferenciada cunha lingua de seu expresiva dunha terra equivalente, ademais, e o que ve que o que hai que facer é superar, isto é importante, a dependencia de Castela, a dependencia do Estado español pola súa vinculación coa cultura europea. Cultura europea é o que nos pode, entende Adrián Salobio, liberar da dependencia do Estado español. Salobio chega nesta última etapa da súa vida transformado pola cultura europea. Xusto, eu penso que se pode dicir que foi o primeiro europeísta da cultura galega ao pedir igualdade de trato para os distintos pobos que compoñen o mosaico cultural que é a cultura europea. Por iso, di o autor, en este caso Otero Pedrayo, autor da novela, que en Santiago Adrián sempre se sentía en Europa e máis galego que nunca. Respecto... Vaya, onde tiña isto? Tiña aquí unha cousa interesante. Bueno, sí, ando por aquí. Decía que terminaba sendo unha especie de o primeiro europeísta tal. Isto non o digo eu. Isto, o primeiro en sinalar isto no ano 57 ou 58 foi outro europeísta de outra xeneración que poderíamos dicir netos de Otero Pedrayo, porque hai despois a outra xeneración que é a seguinte, a de Galaxia, e despois esta outra, a que creo que podo pertenecer eu, na que termina un ensaio seu dicindo así, un ensaio sobre o europeísmo: Adrián Salobio é un canto á nova Europa á que Galicia se unirá algún día. Xa en 1930, cando soplaban ventos poucos propicios á hermandade dos pobos europeos, o protagonista da novela, Adrián Salobio, verdadeiro símbolo de todo galego preocupado sinceramente pola cultura, se pregunta un día que é iso do Occidente. Ahora, entre comillas, o da novela, a catedral gótica, o xuco no torrón, O aceiro domeado por unha vontade, o libro vencedor, polo menos do compló dos cantos anos, foran criados por homes que non pensaban no vago occidente, servían a tradición e o espírito dunha patria. A idea dun occidente, dunha Europa alpina, por exemplo, era unha síntesis feita de moitas de todas as posibles patrias espirituales. E algún tempo despois, ese mismo Adrián, xa chegado á meta da súa viaxe arredor de sí mesmo, descubridor ao fin do fondo sentido de Galicia, imaxinaba, tamén entrecomillado, o futuro mapa de Europa. E aquí ven a visión de Solovio Otero Pedrayo. Imaxinaba o futuro mapa de Europa. As fronteiras non eran liñas aduanas, senón vitales zonas de transición entre as harmoniosas conciencias dos pobos. A voz das terras do Rin non precisaba pasar por Prusia para volverse no mundo. O alpino do lago de Como non se vencellaba co ardente calabrés baixo a mesma etiqueta do Estado. Mellor que Estado, cada terra era un ceibe conxunto de municipios e ninguén dominaba a ninguén. Por suposto que aquí hai moito de ácrata, pero un ácrata é lógico que un intelectual sea ácrata, pero a visión que ten da Europa dos pobos, que é algo que está por aí, que a actual política europea azogou de momento, pero algún día que era a idea dos fundadores, a idea máis moderna que aínda que a dos fundadores, algún día iso se recupera. Creo que, efectivamente, cando se di por aí que estas de cultura das nacionalidades periféricas é unha cultura excluinte, xa me dirán a min quen é excluinte e quen é incluinte. Porque, vamos, estes homes eran realmente heroicos en esa liña, eu creo que hai que seguir. Isto así, de a maneira, pois, exposto o que eu lles quería decir dun libro que xulgo moi importante. Moi ben, pois boas tardes, tócame dicir algo. Primeiro é que sempre presentar un libro é un motivo de alegría, e esta non é pa menos. Este libro para min foi un libro bastante querido, non é que me levase moitos anos de traballo, pero sí moitos cachos de anos. Por tanto, foi feito durante moito tempo, pero non sempre dun modo sistemático. E por esta razón, aínda que xa é o sea, unha forma nova de presentalo, creo que ten un certo interés e pode ter actualidade, como os meus colegas de mesa subliñaron. De modo que estou contento por eso. Estou contento por me acoller aquí nesta librería, por todos os que aquí están presentes, que dan calor a un acto que agora cada vez é máis difícil de poder organizar, que xa non sabe un se presentar un libro é un acto de fe ou é un acto de confianza no intelecto e na capacidade de debate intelectual da comunidade onde está. Creo que coa xente que aquí está, pois debo cambiar algo o meu pesimismo e ter confianza cara ao futuro. E agradezo tamén a presencia dos que falaron na mesa, desde a mesa, que mesmo excederon o seu propia especialidade e que se foron moito máis adiante do que o libro é. Carlos Lema excedeu a súa condición de editor e fíxose, e mostrou que é un lector moi atento deste e de outros libros e de outros textos literarios. Mesmo temos tido algúns disensos na que el sempre gaña, pero eso indica que, en fin, que estamos nunha onda parecida, aínda que sexa non sempre a mesma. E que decir de María Xosé Porteiro e de Franco Grande, que tiveron palabras tan gavanciosas para min, especialmente para o libro, e quero pensar tamén, sobre todo, para a idea que está detrás do libro, que é unha relectura de Otero Pedrayo no seu conxunto e deste libro en particular. Por que escoller este libro? Sería longo de contar. Primeiro é porque me fun enamorando pouco a pouco de Otero Pedrayo. Porque a miña relación con Otero Pedrayo non foi unha relación como a de Franco Grande ou a de Alonso Montero, que foron Digamos, alumnos directos, discípulos, contertulios nalgúns casos, e quizá de algún máis dos presentes, a miña é unha relación puramente libresca ou literaria. E fume enamorando del porque fun descubrindo nel, na súa lectura, o que me faltaba. Parece moi simple isto. Botei moitos anos estudando estruturas agrarias e contando ferrados de terra, alá por Chantada e por outros lugares onde me levaba o amigo Pin, que aquí está, vendo tumbos monásticos ou tumbos catedralicios, especialmente tumbos de casas nobres e fidalgas e casas fortes, e todo isto deume unha formación, digamos, estructural da composición da sociedade galega moderna e contemporánea. Creo que eso está no meu libro La propiedad de la tierra, tamén Forros, frades e fidalgos, que aquí foi evocado, e en moitas outras cousas que non sería bon evocar aquí. Pero cando empecé a ler Otero Pedrayo, xa nos anos, xa cando estaba facendo isto, finais dos 70, primeiros do 80, encontrei que Otero me daba explicacións, digamos, máis sentimentais, máis literarias, pero moi intuitivamente moi acertadas do que eu estaba buscando nos papeis. Entón produciuse así como unha especie de confluencia, non? Entre un modo, como dicía antes Lema, de investigación científica do pasado, con un modo literario, sentimental, intuitivo de entender ese pasado. E aí foi cando empecé a andar sobre algúns dos seus romances, inicialmente no romance Os camiños da vida, logo nalgúns outros textos breves, naquela edición que Galaxia fixo nos anos 70 sobre a obra de Otero Pedrayo, e finalmente pois xa moitas outras obras del. E reparei en Arredor de Sí tardíamente, porque Arredor de Sí non contaba aquelo que eu estaba facendo, senón que contaba outra cousa. E xa un pouco tardíamente, despois de xa de ter tamén eu noreado por varios mundos, descubrín que Arredor de Sí tiña non só unha boa escrita, non era só unha boa escrita, sino que é unha obra que é, en certo modo, un metarrelato do que é a Galicia que eles querían construir. El conta unhas cousas, pero quere dicir outras. El conta unha peripecia aparentemente, en fin, personal, individual, autobiográfica, que o propio protagonista, que el mesmo dice que dixo en varias ocasións a moitos dos seus compañeros que era unha autobiografía da súa xeración, como tamén nós os inadaptados de Risco se considera como un testamento ou unha confesión de parte, non tanto un testamento, unha confesión de parte do que era aquela xeración. Pois sí, o Arredor de Sí ten parte desa peripecia individual, pero lendo con un pouco máis de atención non se podía despachar dicindo, bueno, isto é unha autobiografía dunha xeración ou o relato dunha persona que está á búsqueda da súa propia identidade. E descubrín que aí había máis cousas, e isto foi a orixe primeiro de que me achegase máis directamente ao Otero Pedrayo, segundo de que fixese desta obra pois o obxectivo central do meu discurso de ingreso na academia e logo máis ampliado este libro. Claro, para facer un ingreso nunha academia que é basicamente filolóxica e literaria, por parte dun historiador, pois tiña certas dúbidas sobre que facer, porque que iba a contar aquilo que estaba facendo na historia da propiedade ou historia agraria, pois non era moi apropiado para os, aínda que o saber dos académicos é universal, por tanto podíame entender cualquier cousa que dixese, pero non quería eu ser descortés con eles. Entón pensei, por que non xuntar algo de algo que sexa literario con algo que poida eu meterlle o dente como historiador e facer un ensaio de historia intelectual? E no fondo isto é o que é esta fuga e retorno, que é un ensaio de interpretación do que Otero tamén interpreta como unha peripecia del e da súa xeración e das xentes da época de entreguerras. Isto permiteume entonces visitar moitos mundos tamén, conectar con moitas culturas, ver que, como dicía moitas veces e dice miña nai, toda a terra é país. Dicir que non hai nada tan diferente no universo. Hai outros universos, pero non nos coñecemos, toda a terra é país, por tanto, hai unha serie de pautas, de querencias, de obsesións, Que tamén están presentes noutras culturas. Gracias a Arredor de Sí, pois aprendí moitas cousas. Isto creo que é a gran confesión que teño que facer. Segundo, Arredor de Sí aparece nun momento determinado, concreto. Franco Grande xa fixo algunhas alusións a isto. Foi o ano 1930. No estilo que é a obra, nos seus obxectivos iniciais, podemos dicir que é unha obra que sale a destempo, que debería ser escrita a fins do século XIX, principios do XX. Mais aquela persona que tiña que escribila non había. El mesmo en algún momento di que lle influeu moito algunhas novelas de Baroja e de Azorín, que foron os que na xeración do 98 fixeron as novelas que poderíamos chamar en España novelas de formación, que son en torno a 1901, 1902, cando aínda Otero era un rapaz que estaba estudiando bacharelato en Ourense. De modo que fixo esta obra en 1930 técnicamente un pouco a distancia do que debe facerse, porque despois da Primeira Guerra Mundial as novelas de aprendizaxe, este gran tour que está na base destas novelas de formación, ou de Bildungsroman, pois xa empezou a decaer. Pero ten moita importancia polo contexto no que a novela é escrita, porque é escrita cunha vontade de intervención doctrinal por outra vía. En un contexto no que non só estaban dando estos cambios, había unha esperanza dunha grande transformación da vida política en España e en Galicia en 1929-30, todo o mundo en 1930 se definía, e cando todo o mundo se define é que algo está no horizonte. Decía, llegó don Miguel de Unamuno a pronunciar unha conferencia en Madrid y se espera que defina su posición. Se decía nos periódicos, quen dice Unamuno, Ortega ou cualquier outro. En Galicia isto tamén pasaba, e os tres grandes persoeiros da xeración Nós fixeron no ano 30 cada un un libro sensacional. Arredor de Sí, Otero Pedrayo. Álbum Nós, Castelao, que aínda que estaba feito de antes, foi publicado no ano 30, a principios do 31. E el problema político de Galicia, Risco. El problema político de Galicia é un libro moito máis elaborado, moito máis interesante que a teoría do nacionalismo galego, que é un catecismo casi a veces vulgar. Problema político de Galicia é un intento de explicar por qué Galicia é así e que nós queríamos que fose de outro modo. É donde, sobre todo, chega aquela conclusión que dice: en Galicia hai dous partidos, pero un é malogrado e outro está en xermen. O malogrado era o agrario, o en xermen era o partido galeguista. E ningún dos dous se xuntara, nin se xuntou despois tampouco, nin se xuntara antes nin despois. En ese contexto do problema político de Galicia, é dicir, reflexión sobre donde está Galicia, por que ten esta estrutura de partidos, por que é gobernada deste modo, por que temos estos problemas coa lingua, coa cultura, etc., que é o que está denunciando Risco, el problema político de Galicia, ou cual é a nosa propia identidade, que é o que estaba mostrando Castelao co seu álbum Nós, aparece Arredor de Sí. Que non é que fixeron un complot os tres para facer os mismos libros, estos libros, pero finalmente son coetáneos. E Otero escribiu despois dos Camiños da Vida, cuando xa era unha figura importante dentro do movimento das Irmandades, aínda non había partido galeguista, non escribira ningún texto, digamos, metaliterario como este ata daquela, escribiu despois algún outro, por exemplo, Morte e Resurrección, que é fantástico neste punto, e Arredor de Sí ven a cumplir ese traballo esa misión que quizás é un pouco excesiva, eu falo de nacionalización literaria. Bueno, é un libro, desde logo, moito máis importante que poñamos La bien plantada de Eugeni d'Ors. Eugeni d'Ors, cando era o gran mestre do regionalismo catalán, que escribía todos os días aquel glosario en la Veu de Cataluña, publicou tamén un libro pequeno que se chama La bien plantada, que conta ao revés isto que lle pasou tamén a Adrián Solovio, é dicir, que como aquela a muller que tiña unhas ideas xa bastante firmes e unha doutrina elaborada, é capaz de repudiar mesmo un diputat gallec, un diputado galego. Que Que sería un lerrouxista, un Emiliano Iglesias de la vida, que andaba por Barcelona ou por Cataluña, e se mantén na súa propia ideoloxía nacional ou regionalista catalana. Isto está en 1914. E arredor de sí non ten nada que ver formalmente con La Bien Plantada, pero ten esa vontade de ter un pouco un manual de instrucción desde o punto de vista intelectual da identidade nacional galega. Isto contado a través dunha persona, non a través de citas de libros de outros, non a través de grandes teorías. Non invoca o que pensaba da nación, pois ou Hegel ou Fichte ou Renan ou tantos outros que estaban creando as grandes teorías da nación en Europa, sino que o conta a través dunha figura concreta, dunha figura de ficción literaria que é Adrián Solovio. O Adrián Solovio, a súa peripecia xa foi bastante ben debullada aquí. Eu insisto, e agora máis na introducción, no prefacio que fixen para esta edición, que tan importante ou máis que a fuga é o retorno. Porque os libros que tratan do gran viaxe normalmente é unha especie de satisfacción de desexos individuais e persoais. Que faigo aquí? Dou tantas voltas para acabar onde estaba, probablemente, non? Pero isto está na gran literatura europea desde o século XVIII. Todos os grandes escritores fixeron viaxes, que era a Xerusalén, que era Italia, que era América, que era España. Por exemplo, o autor que en Otero é moi influinte de forma indirecta, porque é moi notable que na obra de Otero, non aquí, na obra de Otero arredor de sí, cando Solovio vai a París, só ve subido a un taxi a Maurice Barrès. Non fala con el, non se atreve a falar con el. Nin a figura de ficción se atreve a falar con Maurice Barrès. Pero Maurice Barrès as súas obras foron extremadamente influentes en Otero. De modo que a fuga aquí é máis que a búsqueda dunha identidade individual. Inicialmente pódese pensar que é resposta quen son eu? Que eso é o drama das elites cultas europeas de fins do século XIX. Cando empezan a caer as certidumes positivistas, cando se empeza a ver que non hai asideiros firmes nos que colgarse, cando ademais se está dando unha transformación da ciencia, especialmente da física, que está eliminando por completo a física newtoniana, todo isto crea pois incertidumes como a aplicación do propio darwinismo que inicialmente foi biolóxico, estábase aplicando á estrutura social e política dos povos, con povos vivos, povos mortos, etc. Entón, nese contexto, quen son eu era bastante coherente. Agora, aquí me importa máis, tamén foi un pouco evocado antes, sinalar que o viaxeiro non coñecía ben os lugares onde ía. Nin era especialmente importante, só coñecía realmente Madrid. E móstrase no romance que Madrid coñéceo directamente, por experiencia, a universidade, o Ateneo, etc. E cóntoo sempre igual. E eu fixen a proba, aquí están algúns rasgos desto, pero non todos. Otero escribe isto en 1930. E conta un Madrid que está aí pois, en moitas páxinas, ese Madrid un pouco mudéjar, un pouco de vida pública así, acartonada, un pouco de goliardés, de estudiantes goliardos, de cinismo, de pouco estudio, pero esperando sempre un puestito. Como dicía o propio Otero, que súa nai dicía, ah, tes que facer dereito para facerte un home na vida. Entón era o que se estaba esperando sempre en Madrid. El conoce eso ben, e en Madrid está ben descrito. Non está ben moi ben descrito París, está moi imperfectamente descrito Berlín. Pero isto non importa moito. O que importa é que sitúa a decisión de máis importante de Adrián Solovio en Berlín. Por eso na primeira, nunha edición anterior, estaba Unter den Linden, que é unha das rúas, un dos paseos centrais de Berlín, e aquí esta portada representa o que eu quero imaginar como o lugar donde el tomou a decisión. O sea, donde Solovio tomou a decisión. Isto representa a plaza de a Potsdamer Platz, que foi o primeiro lugar en Berlín onde houbo uns semáforos importantes con de varias cores ou incluso con un altillo onde se subía un municipal ou un xefe de tráfico e distribuía o paso dos vehículos, dos carruaxes e dos automóviles en Berlín. Por que Potsdamer Platz? Que era naquela altura, era o centro do Berlín moderno, como é hoxe, porque hoxe está xa intermedias, pero en fin, era o centro do Berlín moderno e era o lugar donde había máis combinación entre o que é o sentido, esa cruce de mundo eslavo, mundo xermánico, mundo latino, e o que era tamén a novidade técnica de moitos automóviles, en fin, onde había que, en fin, ordenar o tráfico dos automóviles. E había que ter un semáforo que aquí non sei se finalmente está, pero estaba na foto original, que despois foi manipulada aquí polo amigo Lema. Bueno, é igual estar estaba ou debía estar. Entonces, en Berlín toma a decisión. E a decisión é moi característica da mensaxe, porque a decisión non é que se separe de Florinda. Florinda era unha muller guapa, viúva recente dun gran fidalgo do Ribeiro, mesmo dice a veces que, en fin, que era unha muller atractiva, casi golosa e todas esas cousas, e renuncia a ese matrimonio, a esa viaxe de bodas por unha idea. E renuncia por qué? Non só porque Florinda non nos seguise nas súas reflexións, na súa vontade de saber por fin quen era el, senón que porque Florinda miraba con boa cara e incluso medio se enamoriscaba dun americano. Pecado, un americano. Un americano mecánico, ricachón, sin ningunha formación, sin ningunha idea. Esta é unha das mensaxes fundamentais. E o resultado é que retorna. Entonces, nas novelas de formación o retorno é para mellorar a súa familia, a súa empresa, para a veces escribir mellores libros. Aquí é un retorno para redimir unha patria. Esto é a mensaxe esencial. Porque descubre a súa patria fora. E descubre que a súa patria estaba morta. E que os seus paseos cos galegos en Madrid eran unha suma de estupideces. Aquí se contan arredor de sí varios paseos polo Retiro de Madrid. As conversas que se contaban, como falaban daqueles, por exemplo, esa ironía que Franco tamén evocou, de decir, buah, eso do galego, eso é unha cousa de catro vagos da Coruña. Que forma máis preciosa de definir as irmandades da fala. Catro vagos da Coruña, dicía un aspirante a notario, paseando polo Retiro madrileño nun ano indeterminado. Pois ese Madrid que tiña moitos galegos, pero que non eran conscientes de que tiña, aínda que fosen, aínda que lle gustase a gaita, e comer lacón, probablemente, ou chourizos, e que se consideraban moi galegos porque naceran en Galicia, ese é do que el renega, e retorna para facer un traballo patriótico, unha misión propia dun elite intelectual. O pobo non ten que no dirixa, e temos que ser aqueles que sabemos que no desperte. Por eso despois escribeu en 1931 Morte e Resurrección, que é un tema clásico de todos os escritos dos nacionalismos da época e despois. A patria está morta, é preciso que resucite. Esa resurrección, que está datada creo que en Noia, tiña unha obsesión con Noia Otero Pedrayo extraña. Tamén aparecen nos libros dos amigos algúns de Noia que paseaban polo Retiro. Eu non sei se é para facer unha crítica tamén irónica dos de Noia ou que fose non? Por tanto, a novela, este romance que fai? Fai unha transición xa non só entre unha novela de formación a outra cousa, a unha doutrina, a unha digamos, unha doutrina nacional literaria, non? Sino que tamén fai unha transición entre a pregunta quen son eu e abre as portas para chegar a un punto que pode dicir para que vallo eu, para que son bo, en que poido ser útil para a patria. E aquí hai un... Non se dá exactamente neste romance, senón que eu aquí o comparo, eu complemento, eu poño como broche final co romance de Balard. De Balard do ano 35, este é do ano 30, non pasara tanto tempo. Entonces, arredor de sí, conclúe: quen son eu? Un home que non sei onde está, e que solo sei onde está cuando me reencontro coa patria e retorno e abandono unha vida fácil, unha vida elegante, unha vida de tan común na época de aqueles americanos que viñan a Europa aproveitando a inflación que había en Europa e o desnivel dos dólares ou dos pesos respecto dos francos ou dos marcos, e que vivían por catro perras en París ou en Berlín. E aí a literatura de viaxes e os recordos e as memorias están cheos de figuras que en París ou en Berlín, desde Hemingway dos Passos hasta o propio Canetti, que non era berlinés, que viña de Bulgaria, ou tantos outros que acabaron estando en Berlín, como algúns galegos que estaban con Risco en 1929-30 alí na pensión de Frau Tornek, no Kudamm en Berlín. Pois desa vida sin sentido, Otero despois transita, xa despois de arredor de sí, hacia de Balard a facerse a pregunta que fai un dos protagonistas, Martiño Dumbría, dice, para que son bo? E aí conta realmente a historia do Seminario de Estudos Galegos. O sea, isto é unha especie de autobiografía da xeración Nós, de Balard é unha especie de autobiografía novelada e todo eso de o Seminario de Estudos Galegos. Incluso con algúns perfiles persoais extraordinariamente delicadamente sutiles. Por exemplo, o protagonista é do interior, o sea, Adrián Solovio é do Ribeiro. O lugar donde el adquire a primeira concepción, primeira visión profunda do que é Galicia, no mapa de Fontán, estaba na casa do seu tío Bernaldo, que estaba do outro lado do río. E este, a Solovio, ven de vez en cando ao Ribeiro. Pertence ás castes tradicionais da sociedade rural galega nas súas elites fidalgas ou de profesionais liberais ou de notables. Quen está no Seminario de Estudos Galegos? Quen son os fundadores? Son xente das vilas costeiras. De onde é Tobío? De onde é Bouza? De onde é Filgueira? De onde é Martínez López? Son todos de vilas costeiras. Xa teñen outra formación. Xa non teñen que ir ao estranxeiro para aprender un idioma, xa o aprenderon aquí e poden ir alá. Xa poden mocear coas rapazas que están nos laboratorios. Non teñen que ir furtivamente a un pazo a desfogarse cunha criada ou coa filla solteira dunha casta. Entonces hai moita nesta aposta de Otero Pedrayo hai moita ideoloxía, digo, moita doutrina, non diría ideoloxía, moita doutrina. E moita doutrina que hoxe, quizá, aínda que María Xosé me dicía, bueno, habría que lelo hoxe. Bueno, arredor de sí xa foi libro de texto nos colexios e foi con pouco proveito. Habría que sí, mostrar como podían ler arredor de sí os rapaces de hoxe e as rapazas de hoxe. Eso. Eh? Exacto. E a partir de aí tamén podría ser máis intelixible este libro. Eu este libro non sei se vai ser útil ou non. Non me pregunto para que son bo, porque iso xa é outra cousa. Pero sí que sería interesante vinculalo á propia leitura do libro. Finalmente, diría que Otero aquí fixo un relato demasiado rápido. El xa dice ao principio que vai facer un relato schnell, o sea, nun alemán macarrónico, un relato rápido e actual. Entón, tiña conciencia de que tiña que intervir na sociedade galega e ante a súa poboación, ante aqueles que formaban parte da cultura nacionalista ou galeguista despois no Partido Galeguista. Entón non o cuidou moito, pero sí que deu algunhas pistas sobre súas querencias e as súas ausencias. As querencias xa foron evocadas, entre elas eu creo que, alén de Bergsón, que ten unha influencia máis xenérica filosófica, a querencia política e ideolóxica de Maurice Barrès foi extraordinaria en toda Europa. O que pasa que hoxe é unha figura que naide lee, pero era a figura que estaba por encima de Émile Zola nos parámetros culturais e intelectuais de Francia a fins do século XIX. O que acontece que agora Barrès, pois, é unha pequena rúa piquirrichiña, piquirrichiña en París. Non alcanzou a gloria, pero era o influinte naquela altura. E era o influinte porque era o que deu, en fin, a argamasa fundamental para entender o que é o nacionalismo determinista moderno. Un nacionalismo basado na idea da comunión entre a terra e os mortos. A terra, que é digamos, o espacio nacional con súas fronteiras, cos seus estados, cos seus poderes, e os mortos como unha comunidade que nos vixila desde arriba e nos dá mandatos aos que están vivos, pero que non se descinden. Os mortos son fundamentais para manter a identidade e a adhesión e a potencia dos propios vivos. Hai aquí unha mensaxe, parece relixiosa, pero é máis que relixiosa, é realmente de relixión nacional, que en Otero está bastante presente. E hai algunhas ausencias ou críticas laterais interesantes. Por exemplo, a súa distancia co xesuitismo da Institución Libre de Enseñanza e con Ortega y Gasset. Porque no fondo Risco, Otero, Castelao, que querían facer un modelo interpretativo do nacionalismo galego alternativo do que facía Ortega para o nacionalismo español. Non é unha ausencia que fora o esquecemento. É unha ausencia porque non quería, nunca quixo entrar aí. E dice, incluso Solovio, Solovio dice nun momento que subeu o que se chamaba daquela la colina de los Chopos. La colina de los Chopos é os altos del hipódromo, que é onde estaba a Institución Libre de Enseñanza, sobre todo os laboratorios da Xunta para a Ampliación de Estudios, que é onde está actualmente o CSIC, e incluso ao lado está a Escola Superior de Enxeñeiros Industriais, cerca está os novos ministerios, toda aquela zona da Castellana. Aquela zona da Colina de los Chopos, o altos del hipódromo, Solovio sube el. Pero parece que encontra un home ben fateado, cuasi cun chapéu branco, moi elegante, pero non se atreve a falar con el. Sería un institucionista? Probablemente. Sería un trasunto de Giner de los Ríos? Probablemente. Pero el mismo dice, nunca tuven nin a oportunidade, nin a paixón de ir ás aulas de Giner. E estaba alí, na mesma facultade, donde estaba Otero. E, por tanto, tamén, donde estaba Solovio. Entón, que non, Ortega e a Institución Libre de Enseñanza e ese racionalismo kantiano, el non o aceptaba moi ben. Era máis ben intuitivo, sentimental, e creía que debía ir por outro lado. E logo hai unhas ausencias extrañas que, bueno, extrañas ou non extrañas. Claro, Solovio non podía ir a todas partes, non? Pero non deixa de extrañar que Solovio, en vez de ir a Berlín, podía ir a Irlanda. Podía ir a Dublín. Pero Dublín non era elegante ir daquela. Era un lugar onde estaban prácticamente acaban de facer unha guerra, onde había unha experiencia de unha confrontación extraordinaria. Pero bueno, outro personaxe de Otero, do ano 28, vai a Irlanda. E vai a Irlanda ademais dunha forma ucrónica, porque vai como personaxe romántico e di que dorme nunha casa que tiñan pistolas debaixo da almohada. É dicir, que eran fenianos, o do Sinn Féin cual non é unha hai unha distancia non só cronolóxica, sino conceptual do que facía o Sinn Féin e o que facía aquel Soutelo que iba a París e se encontraba cos poloneses que tamén estaban náufragos dunha patria perdida, non tiña moito que ver. Pois non vai a Irlanda, non vai a Portugal, Porque é un desvío, nin a Barcelona. Pero sobre todo, eu creo que a ausencia fundamental aquí, e explicable, a ausencia fundamental nesta mensaxe é América. Porque América era considerada negativamente. Por eso, quen seduce a Florinda, a marquesa de Portocelos, é un americano. Non a podía seducir outro fidalgo, que outros serían da mesma caste. Ten que haber o contraste, é un americano. Non se sabe si do sur ou do norte. Pero eu apostaría que era do sur neste relato. Aquí está tamén presente moito do que a xeración Nós pensaba sobre América, que era a non cultura, e que en cambio Europa era a alta cultura. Porque a idea que había de América ou era a Europa, a América mecánica do norte, ou era a América salvaxe do sur. Que ían alí uns emigrantes galegos, pero en fin estaban equivocados. Debían quedar na terra e para construir unha terra mellor. Non tiñan moita razón, pero isto é o que hai. Entonces, finalmente, Solovio resolve o seu problema, quen son eu, e abre a porta para que, pouco tempo despois, ese eu poida ser unha persoa útil para redimir a patria. Esto, a historia, este cuento se acabou en 1936. E aí deixamos a cousa. Gracias. Bueno, dime, doutor, que si queren preguntar algunha cousa ou comentar algo, que si non hai ningunha pregunta. Ah, sí. Eu facíalle unha pregunta. Sí. Claro, usted es profesor, yo soy del... Ah, no, sin medo, faiga pregunta sin medo. Eu co gallego que salín polo mundo aos 18 anos, pois sufrín moito porque sempre iba co acento gallego. Sí. E cada vez que iba a un despacho sempre ah, usted, tú eres gallego? Sí, a moita honra. Ah, pois ben se nota, que sei eu. Sabes idiomas? Sí, o castelán e o gallego. O gallego non é idioma, home. Eso é un dialecto, eh. Pero un día, tuve ocasión de oír a un señor en La Habana que había ido a era de esto comercial, de cosas de comercio, en Indonesia, que hai unha colonia portuguesa que se liberou, o sea, del sistema Indonesia, o sea, que volvió ca súa lengua portuguesa. Timor. E el pois, fixo de intérprete. Entonces dixo: non sabéis a sorte que teis os gallegos, porque domináis como 800 millóns de persoas. Domináis o castellano, tenéis todo América, domináis o gallego, domináis todo o portugués de África, de América, de las antípodas. E dicen que ese é un idioma moi importante. Eso é o que quería decir respecto. Bueno, sí. Sí, o asunto do acento é un asunto moi antigo, non? Mesmo está en Castelao tamén. Hai algunhas viñetas de Castelao no que estando dúas rapazas falando entre elas, dicen unha do novio, están moceando con dous rapaces, e unha delas dice, pois este non está mal e tal. Sí, pero tiene un acento. E quero imaginar que diría, tiene un acento tan gallego que non o facía moi atractivo para poder mocear. Esto tamén está en Barrés, eh? En Barrés, cuando conta nos de Jasiné, o sea, nos desarraigados, un dos problemas que teñen estos sete rapaces de Lorena que chegan a París para buscar fortuna e todo eso, era que tiñan un acento lorenés. E o acento lorenés se identificaba en París con algo tamén un pouco apropiado, non direi atrasado, porque Francia tiña moitos acentos, tiña e ten, pero naquela altura tiña como ten Italia, como ten España, porque o acento é un modo de excluir a aqueles que non están na norma, non? E aqueles que non se consideran o núcleo dunha, poñamos, dunha lingua, dunha pronuncia ou que sexa. Pero bueno, indo ao asunto, o do galego e español e portugués, bueno, na América é evidente que os emigrantes non podían ser uns grandes abandeirados do galego porque iban con uns clichés negativos que na América tamén se volvían a repetir, especialmente na Argentina, non tanto en Cuba, pero que souperon superar. E isto é uns grandes contributos que fixo a emigración galega á Galicia territorial europea, que foi descubrir que eran mellores do que eles mesmos pensaban. Millores. E os galegos de aquí nunca se dieron conta, nin hoxe se dan conta, do que os galegos na emigración sufriron e padeceron por ser quen eran. E que a pesar deso contribuíron a transformar e a modernizar a Galicia territorial. É unha inxusticia histórica extraordinaria. Extraordinaria. Porque, digamos que a toma de conciencia sobre as diferencias lingüísticas moitas veces vén dada por unha diferencia social. É dicir, aqueles que están no lugar, por exemplo, poñamos en Cataluña, son nacidos, son hereus e veñen do interior da Cataluña profunda, falan catalán, e os que veñen de fora son murcianos, etc, falan español, falan castellano, non? Entón aí xa hai unha fractura, un gap lingüístico. E no caso vasco tamén pasou cos inmigrantes que alí chegaban, aínda que o caso vasco é distinto. No caso galego ese gap dáse coa emigración, donde se percibe cual é a diferencia é xustamente na emigración. Porque en Galicia a diferencia entre o galego falado e as elites era evidente, a elite falaba castelán, pero até mediados do século XX, polo menos, as elites galegas non entraban no campo. Non foron capaces, porque as elites que había no campo eran os curas e os mestres. Os mestres, parcialmente algúns xa foron axentes de castralización, pero os curas relativamente pouco. En boa medida porque aquelo que na lingua na que eles expresaban o seu rito fundamental era o latín, non era o castelán. E a potencia da sociedade rural galega era extraordinaria. Entonces, eu sei que, bueno, que a peripecia dos galegos polo mundo pois foi moi diversa e que moitos sufriron, padeceron, víronse chamados insultados, tuveron que contender con outras colectividades de migrantes, tuveron que, en fin, a veces facerse, en fin, españois, aínda que non o foran de todo. Foi un incentivo para que tuveran máis formación cultural e educativa. De aí veñen pois, todo ese apoio ás escolas, ou a ansia de que aprendesen a ler e escribir mesmo na emigración os fillos dos emigrados. En fin, que todo isto forma parte da nosa historia. Pero o problema sigue estando aquí. Porque, por exemplo, na relación entre con esos 800 millóns, Paz Andrade, que foi un dos que máis loitou por esa aproximación Galicia-Portugal e Galicia, o sea, considera Galicia como unha cultura ponte, Portugal por unha parte e Castela e o mundo americano hispano e o mundo iberoamericano portugués por outra, falaba de 100, cento e pico millóns na súa época. Hoxe son 750, quizá 800, sí, pero está igual, 750, 800, o mismo. Pero este é un asunto que temos que resolver aquí, que non temos resolto en Galicia. Se saber que queremos facer. Si queremos ir nesa dirección ou non. Eu non creo que non hai unha idea clara na sociedade galega nese punto. E, por tanto, a política tampouco pode facelo. Porque a política non vai diante da sociedade, vai cando vai ben, vai canda a sociedade. E a veces vai detrás. Nunca diante. Ou case nunca diante. Salvo momentos de gran eclosión. Intelectual, revolucionario, o que fora. Bueno, esto non ten moito que ver con Arador de Sí, pero nin con Solovio, pero xa que me fixo esa pregunta, contesto. Ben, se non hai máis preguntas, o autor asinará gustosamente exemplares do libro. Sí, señor. E moitas gracias pola Bueno. súa.